Bueno, bo día a todas e máis a todos. Vamos a empezar esta sesión ordinaria co primeiro asunto que é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Estamos entregando aí unhas bolsas, olvidárosenos de pasárbolas no día este, pero estánse-vos entregando para que saibades. Incluso o alcalde foi a entregalas por aí aos bares. Eu algo a foto puxen por aí para que se soupera que era o día do movimento LGTBI. Algo que decir con respecto á acta da sesión anterior? Considérase aprobada por unanimidade. Informes da alcaldía de asuntos diversos. Bueno, porque a mí me gusta manter, ou polo menos eu considerei hoxe porque era o momento adecuado, fundamentalmente ocurriuseme porque temos agora o concurso de a concesión dos residuos do consorcio. Entonces, eu sei que hai determinadas queixas con respecto ao servicio de recollida do lixo. Sabedes perfectamente que o que é o tratamento, tuvemos aí unha serie de discusións e tal, pero ao fin agora vámoslo levar a Nostián, vámonos seguir levando a Nostián. Entendemos, ou entendo eu, que desde logo Nostián vai ter que chegar a un acordo con Sogama porque vai ter que facelo porque non agora os vertedoiros, o vertedoiro que tiñamos para os rechazos que era lá en Sobrado dos Monxes clausúrase e non hai máis alternativas que buscar unha solución co vertedoiro para os rexeites co vertedoiro da lá. Pero nós temos agora o tema do concurso da concesión nova do consorcio. Remata en outubro, están preparando o prego de condicións. Eu estou-lles encargando moito de que se dediquen fundamentalmente á reutilización, máis que a reciclaxe, que aí xa está todo máis ou menos estudiado, a reutilización e máis a reducción. Vamos a sacar por 10 anos aproximadamente. En principio, creo que ten moitos defectos fundamentalmente, xa tuvemos que sancionar a empresa concesionaria con unha multa de 100.000 euros por non limpar ben ou non lavar os contenedores, e creo que tamén hai un problema de suciedade fundamentalmente no entorno do que son as islas onde se recolle o lixo. A mí gustame informarvos porque eu son o presidente, pero vos de dar a posibilidade tamén de pasarvos o prego de condicións para que o observedes e pasoulo. Eu non vos aconsello lelo todo porque son 800 páxinas, pero de calquera forma tedelo. Eu, no momento en que eu teño o borrador definitivo e no momento en que efectivamente o leve ao pleno do consorcio, pois eu vou de pasar para que o teñades. En segundo lugar, quería informarvos tamén que con respecto ao tema dos loureiros, xa viste estes días, supoño que na prensa, acabamos unha subvención para o tema da entrada para sardinar aquelo de 60.000 euros que nos dá a Xunta con unha financiación, creo recordar, do 90%, me parece, non? Do 90% nós temos que meterlle o IVA, me parece que é, non? Solo. É o IVA. E no caso tamén do amueblamento do Pazo dos Loureiros, pois tamén nós correspondemos co IVA, é dicir, pon 200.000 euros a Xunta e o IVA pon o Concello. O 21%. O 21%. Pon o Concello. Entón, con eso, así, no convenio coa Xunta é de dúas anualidades. O outro exercionamento temos que tener antes de que remate este ano, me parece, non, secretario? Son dúas anualidades, sí. Aí tamén son dúas anualidades o exercionamento? Non. O outro xa sei. E logo despois faltanos aínda que estou pendiente do arquitecto que nos redate o que nos queda, que non sei se hai un problema no auditorio ou máis no aparcamiento, algunha historia que hai que facer, incluso un tema dunha cociña que me parece que quedou sin facer e que non íbamos a meter para facer un show cooking. Sabes o que é un show cooking? Son palabras inglesas. Son palabras inglesas que eu entendo que os mortales non entendades, pero show cooking sona moi ben. Sona moi ben. Bueno, por facer un show cooking tamén, o aparcamento, o garaxe vamos a utilizar para facer un estudio de fotografía, máis de cine. Bueno, hai incluso un planetario, vamos a ter arriba con uns telescopios. Sí. Bueno,
dunha maneira modosa, non? Tampouco non vayamos a pensar que vamos a ter aquí pois o observatorio da Illa da Palma, non vamos a ver. Non é exactamente así. Bueno, co cual temos pensado de que alá pola primavera, verán, poidamos inaugurar aquelo e trasladar para ali o Departamento de Cultura, fundamentalmente para que os estudiantes teñan uns sitios donde poder estudiar habitacións independentes por rapaces, mas, bueno, para exposicións. A mí gustaría meter ali uns retratos de xente importante de Abegondo, de cada unha das parroquias. De feito, creo que xa Alfredo Erias fixo 4, me parece. Portanto, dun médico republicano que era tío de Ricardo de Montouto, de aí de, non sei se era de Geixade ou de por aí, de Geixade. O famoso médico de Geixade. Efectivamente. Para que haxa xente de todos os tipos, non solamente de un lado, sino de outro. De feito, outra das cuestións que eu quero que entendades, porque isto sí que era dun home republicano da familia de Echevarría, que ao final tuvo que emigrar, pero o outro ben que estamos para comprar, porque morreu o paisano, pero quedou de vir o encargado, que parece que xa ten o acordo dos heredeiros. Outro ben é unha franquicia do franquismo, que é o caso das casas de Concheiro, onde se celebraban as bodas, había ali tamén unha taberna, había como lle chaman, un forno para facer o pan, e máis allá ali era onde se entregaban na época do racionamento, entregábanse os racionamentos. Bueno, para ir compensando aquilo, temos que ir pensando en facer algo distinto, e se lle dixen ao secretario, máis aos servicios sociais, ir pensando en facer algo relacionado cos servicios sociais para ter a xente que vive sola no noso concello, que poida ter un sitio. Eu teño, de feito, pensas tamén en un mesmo, eu teño a miña nai e a miña tía que viven solas. Están bastante impedidas as dúas. Eu teño que ir todos os días a editar a miña nai. Claro, non deixa de ser, un ten unha familia, pero non deixa de ser fastidiado estar todos os días con esta historia. Por lo menos ter todos os días un sitio onde poidan estar a xente que non teña, que viva sola ou que non teña un fogar ou que non teña esa mobilidade que se necesita para poder valerse por sí mismo. E hai que darlle unha volta a ver como podemos, pero que a xente do noso concello. Eu non quero facer unha residencia para a xente que nos viña de outros lados. Non, para a xente que sexa a nosa e que se conoce, que poida compartir ali determinadas experiencias. Decirvos tamén que estamos agora, xa que creo que xa está ultimada a presentación da finca que collemos ali ao lado da gasolinera para facer o acceso novo hacia o centro de salud. Estamos pendientes de outra que hai que comprar, que dá ali ao cuartel da Guardia Civil, que ten ali uns galpós, que é do dono da gasolinera, que venden ser uns 1000 metros cuadrados aproximadamente, non, José Antonio? 1100 metros cuadrados, co cual así completamos o acceso tanto por un lado como por outro, e ao mesmo tempo temos un aparcamento debidamente dimensionado para que poidan vir a xente e non ter que ir ali a aparcar onde está agora ali ao lado do polideportivo. Estamos pendientes de traervos aquí ao pleno unha modificación de créditos donde se incluya o aparcamiento, que creo que anda polos 200.000 euros, según dixo o arquitecto, máis a compra desta outra finca, e logo despois o restante para dedicalo a mercar o terreno para facer vivendas para os xóvenes ali ao lado dos loureiros. Bueno, a mí gusta informarvos, non é que requiría ninguna aprobación isto que vos estou contando, pero é para darvos información se hai algún outro. É o tema dos eólicos, máis o tema da subestación, que saibades que evidentemente xa presentamos, Blandino, outra vez as alegacións, eu creo que xa vos pasei, me parece tamén, non? Non nos pasei, bueno, pois... bueno, pois xa están. Presentounos a reserva da Biosfera, mas presentas o Concello. Están-nas preparando tamén para o tema dunha
a ampliación dunha suposta subestación, que están facendo ya ampliación, mas están levando para ali, e aquí non hai proxecto absolutamente de nada. Non deixa de resultar curiosa esta red eléctrica española, que eu estou alucinado. E vou vos dicir a razón principal e que conste en acta, secretario, outra vez, se é que non está, que conste en acta, que me parece unha tomadura absolutamente de pelo. Me parece un despotismo enorme que se programara esa subestación. É certo que a culpa tamén é dos veciños de Folgoso que venderon a moi ben precio aquilo, non foi necesario expropiar, que se na cadra igual máis voltas habría que dar, pero naquele momento a subestación supostamente facíase para dar cobertura á cidade da Coruña, os polígonos industriais, a través dunha subestación que hai en Eirís. Protestamos no seu momento, eu tamén fixen algunha xestión alá en Madrid en red eléctrica e quedou anulado, pero fundamentalmente non tan polo que fixemos de manifestación e nas xestións, porque a ESA, que é o que controla o vuelo aéreo, decía que non podía ser porque está aí o aeroporto de Alvedro e de que efectivamente podía chocar os avións cando baixaban con esas torres tan grandes. Entón, quedou anulado no período 2015-2020 ou 21, desechouse. Cal é a miña sorpresa? Que se volve outra vez a programar no 2021-2026, en donde se dice que ahora xa non é para ali, pero aproveitando que estaba ali, pois agora vai para suministrar enerxía a Endesa en As Pontes e tamén para suministrar enerxía ao Adif en Oza Cesuras, que manda carai vir está aquí para suministrarlle a enerxía a isto. Ao final, cal era o motivo? De que os eólicos que se están facendo na zona de Curtis, na zona de Oza Cesuras, de Sobrado, e os que veñen tamén da outra zona, que neste caso o último que hai é un que ven desde Laracha, pasa por Cerceda Carral e veñen os apoios hasta aquí, que é o que pasa por Montouto, resulta que dá a casualidade que era para darlle cobertura a iso. Nos aquí nunca quixemos ningún eólico, eu particularmente viñeron a ofrecer moitas veces moitas prebendas para instalar aquí eólicos, eu nunca quixen porque sei o que son os eólicos, e a min creo que os eólicos deberían de estar noutros lados. Conste que tamén vos vou dicir unha cousa, creo que de quen depende isto do goberno central, creo que tomou unha medida, polo que vin hoxe na prensa, interesante, ou polo menos do meu punto de vista. Parece ser que non vai a retirar todas as nucleares polo tema do apagón porque non sabe a solución. Pero, bueno, eu creo que o feito de que non retire o das nucleares creo que é bo, polo menos para que non haxa o apagón, ou senón que lle impida aos franceses que no sur de Francia teñen as nucleares porque lle estamos comprando enerxía aos franceses. E se explota ali unha nuclear no sur de Francia, creo que tamén vamos a estar nós afectados por eso. Informeivos. Por lo tanto, se necesitades algunha outra explicación con respecto a estes asuntos, no apartado de ruegos ou preguntas, pois facedemos que eu encantado da virba de informarvos. Non vos fixen un informe de cada un porque eu tiño aquí na cabeza e non me fai falta poñelo nun papel. A aprobación se procede do calendario laboral 2026. Aquí ocorre unha cuestión curiosa, que é que o San Marcos coincide, me parece que é sábado, e o San Juan tamén coincide a domingo, porque senón houberamos posto o San Juan. Eu, de feito, son moi... San Juan é autonómico. É autonómico, perdón. Efectivamente, é festivo autonómico, e daquela, pois... E daquela poñemos o San Pedro, e San Pablo. E San Pablo. Pero por alguna razón? No, porque hai festa, na maior parte, hai 3 ou 4 parroquias que teñen festa. Unha é Bizoño, outra é Leiro, outra é Crendes, e non sei se me queda unha. Si se puxeron as veces. É porque é onde máis festas hai. Eu non houbera posto o día de San Pedro e San Pablo. Non o houbera posto. Me extrañó tamén, en la comisión informativa lo pregunté, de hecho. Non lo houbera posto. Que ocurre? Al San Marcos se coincidirá a ser autonómico San Juan, pois non había... Pero a fiesta dos maiores será igual en sábado, entón? Hombre, por supuesto, será un sábado. Si é en San Marcos... Non sei se a festa dos maiores temos que facer coincidir co festivo, porque hai unha cuestión que é curiosa. Os maiores, o día para ser a festa, os maiores ningún traballa, por lo tanto non ten por que ser festivo.
Tamén é ben certo que aquí os únicos que non traballan o día de San Marcos é o Concello, a Caixa de Aforros e non sei se os colegios, e depois traballa todo Dios. Pois ao mellor hai que ir pensando a ver que facemos con San Marcos e quedarnos con Martes de Antroido, que o Martes de Antroido sí que é festivo en todos os lados, e ao mellor puñer o San Xoán se ninguén está en contra, porque ainda que sea para o ano que ven de autonómico, pois ao mellor igual instituílo como tamén festa no noso caso, porque agora o tema este da Coruña, de que e máis moitos outros sitios, despois das lomeiradas, pois a xente quer descansar, porque claro, as lomeiradas fanse de noite, verdad, Marcos? Bébese máis da conta, faise máis conta, cosas de que tal. Xa, xa. Bueno, parecemos ben daquela, aprobado, dime ti. Nada, nos vámonos a Ester. Si teño unha cousa que dicir, que me parece boa idea a súa de cambiar os San Marcos polo San Xoán, si se pode. Ben. Bueno, pois coa abstención de Blandino, aprobado o calendario laboral. A aprobación se procede da adhesión do convenio entre a Administración Xeral do Estado e a Comunidade Autónoma de Galicia para a prestación mutua de solucións básicas da Administración Digital. Secretario, fala pouco, xa falo abondo. Este é un convenio que ten que asinarse cada 4 anos e que, efectivamente, a Administración do Estado aporta toda unha serie de servicios ás entidades locais, como é o tema do rexistro, o sistema de interconexión, todo relacionado coa interconexión e o acceso a datos que obran en outros arquivos, non? O acceso ao DNI, ese tipo de cuestións. Entón, é un tema que xa ten o Concello, pero que este ano vence o convenio e que procede a súa renovación no caso de que o Pleno o autorice. A favor. Unha medida desas contra o movimento este que falábamos antes. A aprobación se procede da conta xeral da anualidade de 2020. Bueno, o outro está aprobado por unanimidade. A conta xeral da anualidade de 2024, como ben sabedes, tuvemos un remanente de tesorería de 2.100.000 euros. Remanente de tesorería, vamos a ver. 2.150.000. 150, dos que vamos a poder utilizar, según o informe da intervención, en gastos, que era o que vos dicía eu antes con respecto a, despois de saber o que costa o aparcamiento do centro de saúde, que está valorado en 200.000 euros, máis 72.000 euros que hai da compra da finca, o restante que queda quedaríanos para a compra desa outra finca, así que pagamos a modificación de créditos con respecto ao remanente de tesorería que temos do ano, o que podemos gastar, a estes 800 e pico de euros. É aproximado, sí. Aproximada. Bueno, eu digo que ven aquí aproximado son 835.000. Que hai que facer uns axustes aí. Isto sabedes por culpa de que? Polo tema da estabilidade financiera e da regla do gasto. A regla de gasto. Ainda que temos 2 millóns de remanente, non é conveniente gastalos todos para non incumplir, que é moi exigente. Home, eu vi neste día que o Concello de Bergondo, que ten máis pasta que Dios, e resulta que dá a casualidade que incumple a regla do gasto. E mira que non ten pasta aí, creo que teñe un remanente de 8 millóns de euros. Sí. Bueno, pois incumple a regla do gasto. Entón, hai que ter moito tino con estas cosas, porque gasta pouco? no, porque contemplou máis gastos que ingresos en un año, me parece que foi, non? Claro. Tirou do remanente. Tirou do remanente, tirou del remanente e gastou máis que ingresou. Entón, pasa esas cousas. Hai que ter moito tino con isto e manter o Concello en un estado digno de, polo menos mentre este de financiación, que non tiñamos deudas. Hai que votar. O primeiro ten que... A que te vas a hacer ou vas a decir algo? Vou a Ester. Vais a hacer, e, polo tanto, vámoslo votar todos a favor, menos a abstención do BNG. A aprobación se procede da moción do BNG en defensa da igualdade contra a LGTBI fobia.
Bueno, primeiro teño que dicir que é certo que de uns anos a esta parte, sobre todo desde que cambiou o pleno, o Concello de Begondo está dando pasiños, non os suficientes, chegaremos a máis, pero está dando pasiños en positivo con respecto a isto. Esta moción trae basicamente facendo fincapé nos datos que hai de aumento de delitos de odio, máis nos datos que hai de aumento de bullying e determinadas circunstancias que se dan nos centros escolares. Entonces, traio e someto ao Pleno os seguintes acordos que o Pleno Municipal reafirma o seu compromiso cos dereitos de todas as persoas independentemente da súa orientación e ou identidade de xénero e condena os discursos de odio espallados por movementos reaccionarios polo que todas as forzas representadas no mesmo asumen o acordo de traballar activamente para evitar a discriminación non asumindo posicións LGBTI fóbicas, nin establecendo acordos e alianzas con forzas políticas e colectivos que os apoien. Segundo, instar ao Goberno municipal a promover políticas municipais que garantan a igualdade e a visibilidade do colectivo LGBTI que máis. É certo que aquí xa estamos dando pasos, pouco a pouco. Terceiro, instar aos gobernos da Xunta de Galicia e do Estado a ampliar os dereitos recoñecidos na legislación actual e desenvolver e ampliar políticas activas contra o odio e a discriminación con medidas claras para a protección dos colectivos que poidan ser albo destas violencias e con iniciativas para combater non só a LGBTI-fobia e a transfobia, senón tamén o machismo, o racismo, a xenofobia ou calquera outra forma de violencia. Moi ben, eu, representante do BNG, saiba vostede que efectivamente teño que recoñecer que vostede xa nun correo, nun WhatsApp, díxome que había mellorado un chisco mellor que o ano pasado. É dicir, que íbamos, que cada día me quería un pouquiño, bueno, me quería, non exactamente nesa querencia, pero que sí que un chisco máis que o ano pasado. Por lo tanto, vamos pouco a pouco, é certo que eu no último día do movimento LGTBI, as bolsas estas eu repartinas ali onde puiden, e máis os colgantes estos, e eu non son anti, nin tiño fobia polo colectivo, nin moitísimo menos. Entonces, eu si lles vou a propoñer aos meus compañeiros que non nos vamos a opoñer, vámonos a abster, e polo tanto que se aprobe pola proposta que hai do BNG. Señor alcalde, podo facer unha proposta? Unha proposta que xa fai o Concello, O Concello fai unha cousa que a min personalmente gusta bastante, que cando hai días significativos, desde a biblioteca, normalmente, poñen determinadas obras literarias que teñen que ver co tema a tratar. Entonces, a poder ser, este ano xa non puido ser, pero po ano que ven, poñer tamén unha mesa con literatura queer para que a xente poida acceder a ela. Que se lle traslade ao Departamento de Cultura, secretaria. Aprobada con voto a favor e abstención do resto. Agora, o seguinte era falar da transparencia aquí no Concello, que eu, bueno, fala, di o que queres e nós non xa vamos a apoiar, pero bueno. Esta vou a ler, así que exposición de motivos. Democracia non é só votar cada 4 anos. Democracia é tamén contar coa participación de todas e todos, coa opinión da veciñanza e os colectivos sociais para definirmos colectivamente que concello queremos construir e que tipo de políticas aplicar. Unha democracia real e plena ten que permitir a participación directa e con protagonismo da cidadanía na toma de decisións, sen limitala aos procesos electorais e á súa expresión representativa. No ámbito municipal, por ser o máis próximo, ese principio tórnase unha necesidade imperativa que, ademais, nos últimos anos se ten constituído nunha demanda social. O tratamento das cada vez máis complexas necesidades e problemas sociais exixe respostas que vayan para alén do mecanismo técnico ou da imposición unilateral por parte das administracións. Neste senso, cobra especial relevancia a participación cidadá concibida como calquera tipo de práctica social a través da que a veciñanza ten a posibilidade material de incidir sobre a política ou sobre calquera dimensión do colectivo, para alén do que supón de mellora da calidade democrática e das propias políticas públicas. A promoción da participación cidadá como elemento basilar dun xenuíno modelo de goberno aberto ten evidentes beneficios.
Axuda a xerar confianza nas institucións e fortalecer as ligazóns sociais. Contribúe a orientar a xestión do público cara a políticas que atendan de verdade as necesidades da cidadanía. Posibilita o aproveitamento da intelixencia colectiva na toma de decisións públicas. Contribúe á construción dunha cidadanía máis activa con maior coñecemento e capacidade de análise crítica para enfrontar os problemas da súa contorna. Incrementa a sensibilización e concienciación da sociedade, a vontade colectiva de cambio e promove o fortalecemento do municipio como comunidade humana e non apenas como un espazo. Fomenta a integración e a creación de redes e tecido a nivel social e contribúe a perfeccionar as decisións públicas e a avanzar en termos de eficiencia. As transformacións que fixeron medrar e avanzar Galiza sempre foron un denominador común. Foron resultado do empurre popular, da forza da xente, da suma das vontades das galegas e dos galegos. Hoxe en día Galiza é tan diversa como combativa, tan plural como solidaria, tan complexa como determinada a enfrontar, xuntos e xuntas, os retos que se nos poñan no camiño. A eses elementos que nos definen teñen cristalizado tamén na existencia dun vizoso tecido asociativo, nun activo marco ou armazón de movementos sociais que dinamizan o país nos seus diferentes ámbitos e que son unha xenuína expresión de espazos de participación. O noso Concello non é alleo a esta realidade. Son numerosas as demandas formuladas por persoas particulares e tamén a nivel colectivo pola necesidade de dotarnos de mecanismos que favorezan a participación cidadá no noso Concello, para facer imperativo o dereito da cidadanía a ser escoitada e atendida e que a súa opinión sexa efectivamente tida en conta no proceso de toma de decisións. Todo isto fai imprescindible dotar ao Concello de Begondo de mecanismos efectivos e útiles para facilitar e dinamizar a participación do conxunto da veciñanza. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón para o seu debate e aprobación en pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a iniciar de maneira inmediata o proceso de elaboración dun regulamento municipal de participación cidadá que se asente nos seguintes principios. Elaboración participativa do orzamento municipal. Establecer mecanismos de control popular da acción do Goberno municipal e da dación de contas. Mellora dos medios de acceso público á información. Creación de consellos veciñais que poden ser por parroquias concibidos como espazos de codecisión nos asuntos que afecten ao seu ámbito territorial e regulamentación específica da cohesión de subvencións municipais e do seu control e creación dunha comisión específica con participación de toda a corporación. Segundo, instar ao Goberno Municipal a reformar o regulamento orgánico do Pleno para facilitar a promoción de iniciativas populares e a intervención de asociacións e colectivos nas sesións plenarias. Por moitas gracias, Blandino. Eu sinto ter que decirlle que neste caso concreto, pois, bueno, cada un ten as súas ideas, o grupo político que vostede defende ou representa, pois, bueno, é asambleario e lle gustalle, pois, que haxa todo este tipo de participación e que incluso, pois, presupostos participativos e toda esta historia non é a filosofía deste grupo de goberno e independentemente de que nos representamos un partido político, nos fundamentalmente o que representamos é a nosa poboación e os nosos cidadáns, pois, ainda que vostede dice que non é cada 4 anos, pois mire, se dentro de 2 anos que agora estamos na mitad de legislatura consideran que efectivamente non é así que o debemos de facer, pois que voten outras opcións, pero de momento votan o 60% dos cidadáns e, polo tanto, seguimos con este sistema. De calquera forma, se algún veciño ou asociación quere participar, nos damos pé para que participe. De feito, fíxese vostede que fai uns días, precisamente, eu son consciente de moitas cousas, ainda que lle pareza que non. Cando esta plataforma, que eu sei as plataformas que nas fai, quixo facer unha información no Centro Social de Montouto, evidentemente que non pediu foi un cidadán dali, eu sabía perfectamente que era unha estrategia para dar información, que a mí me parece moi ben, e está ben feito. Eu non me opoño ou non nos opoñemos a ese tipo de iniciativas, porque me parece, oye, cada un ten a súa maneira de facer, e me parece que toda a axuda vai ser pouca, independentemente de que
falaremos del na seguinte moción, que esa sí lla vamos a apoiar. Creo que en este caso, máis que o tema, porque o fondo da cuestión non son os muiños, o fondo da cuestión é a subestación, que senón os muiños non traerían hasta aí os apoios. En este caso, en Abegondo non hai muiños, digo eólicos. Se non fora porque supostamente iría para aí a subestación, non virían esos apoios. É dicir, no fondo da cuestión é a Rede Eléctrica Española e a subestación. Que evidentemente todas as axudas son boas e poucas para opoñerse, e despois xa falaremos dese asunto no seguinte. Por lo tanto, en este caso, non llevamos a apoiar a súa moción e, por lo tanto, queda denegada con un voto a favor e os outros en contra. Pasamos á seguinte, que esta, si lle parece, Blandino, como si ya vamos a apoiar, resumindo un pouco é que vostede quere que o Concello se poña a dispor dos cidadáns que quieran facer as alegacións e que se asesoren e tal. Xa o estamos facendo porque xa algunhas persoas que viñeron por aquí, foi falar coa técnica de medio ambiente, xa o propio Reserva da Biosfera que tamén vostede solicita nela que participe nas alegacións, tamén está facendo as alegacións. Digo, por se hai alguén que me escoita, que a moción é del, non é miña, senón que é del, pero as propostas son del, é dicir, son do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Dito isto, tamén teño que decirlle unha cousa. Digo, si quere lela, eu deixolle, Non, bueno, non, simplemente a parte, pois, bueno, a parte dispositiva, se quere lela, diga. Pero, bueno, resumimos vostede. Mais ou menos isto, bueno. Teño que decir, bueno, perfecto, bueno, pois, falando desto un pouco, decirlle, se me evito falar, se me fixera rogos ou preguntas, decirlle que a posición do Concello é inequívoca, é a oposición rotunda. Eu podo entender nun momento determinado, se... A oposición da equipa de goberno. Claro. Pero estamos falando do pleno municipal, que é diferente. Do pleno. Pois o pleno municipal, bueno, do equipo de goberno é rotunda. Eu supoño que do pleno, polas manifestacións súas, tamén son. Vamos a ver, e aí está aquí da cuestión, querido amigo. Vamos a ver, Rede Eléctrica Española é un organismo, é unha entidade que depende do Consello de Ministros e do Goberno Central. Non é eu seino, porque evidentemente cando foi aquela outra historia estuve falando con algún consejero da Rede Eléctrica Española para evitar de que se fixera aquí a subestación naquele período que había naquele momento. E tuve moitísimas presións por parte do delegado do Goberno, máis da subdelegación do Goberno e moitos outros persoas incluso relacionadas co Concello da Coruña polo tema de suministrar, e aparentemente estaban sin enerxía eléctrica en Coruña e necesitaba alimentarse a subestación que hai en Iris. Amigo, que me parece moi mal, porque fixadevos vos, se Rede Eléctrica Española viñera aquí, mira aí, temos un problema polo tema do apagón ou non apagón, se non temos un problema de suministro eléctrico e necesitamos facer unha subestación. Estuvamos mirando e resulta que o mellor sitio para facelo coincide no seu concello, entón estábamos pensando en facer aí unha subestación que non se vira agochada, que non tuvera blindada e que non tuvera visión por fora, que non causara mal un sitio onde non hai casas, e incluso se veñen algúns apoios para facelos subterráneos ou incluso emplear ali a xente que estuvera traballando que fora do Concello, ou alumbrado público que houbera do Concello que iba a ser gratuito porque a Rede Eléctrica Española a cambio de poñer a subestación pois iba a facer isto. Eu non digo que houbera dito que sí ou que houbéramos dito que sí, pero poderíamos sentar a falar. Pero decir, no, es que lo vamos a hacer porque nos sale de las narices y es una del Consejo de Ministros. Bueno, alá, a vostedes. Eu daquela non sei para que veñen aquí a dicirmo, fágano. Ahora ben, e foi o primeiro que lle dixen, creo que o secretario estaba estindo en algunha reunión, dixen eu, non sei como teñen pensado facer a obra, se non sei se van pasar aéreamente os materiales, ou van nos suministrar como se foran con avións e van estirar aí o material, o cemento, porque os camiños de momento son municipales. Non están acondicionados para ter determinado peso.
mellor, pois non se pode pasar por eles para levar os materiales, por poñerlle un caso. Ou a mellor igual tropezan con unhas pedras de cada vez que vayan por ali a colocar, bueno, neste caso igual que non fixo. Bueno, pues a mellor igual hai que facer algo parecido. Bueno, en resumidas cuentas, que si estamos de acordo coa proposta que fai dos muiños do Seixo, o que ven da lá de Laracha, e nos apoñémonos, está claro. Sei que normalmente suelen meter por onde non hai moitas casas, pero bueno, o dano faino tamén. Faino tamén, e, por tanto, vamos a seguir opoñendo, e, por tanto, aprobamos. Sí, diga. Solo quero facer unha mención ás miñas veciñas e veciños de Montouto, que a verdade que están facendo un traballazo. Que están indo casa por casa recollendo firmas. Fai tempo que non vin eu a parroquia tan así. Por eso, a miña enhoraboa para eles. Ademais, en este caso en concreto, eu sei que están vindo aquí a presentar as alegacións, eu sei que hai xente que está sendo asesorada pola técnica de medio ambiente e que están presentando os... se queren apoiar o que xa ten feito o Concello, pois a mí parece estupendo, e se non facer outro, e incluso para a subestación exactamente igual. Hai que recoñecer que no suposto de que chegue a, espero, polo menos eu non será, mentre sea alcalde creo que van a ter complicado de que fagan ninguna historia deste tipo, pero eu entendo que os veciños da parroquia de Montouto, de Santa Dorotea e ao mellor igual de Leiro son os máis afectados, ou incluso ao mellor igual algo de Bizoño. O resto do Concello non ten esa afección, pero bueno, eu creo que todos temos que estar... xa, o máis perxudicado. Non me diga que eu no sur do Concello temos unha infraestructura importante que estou dicindo que é un complexo turístico que non hai en todo Galicia, que ainda está por rematar, e que, dende logo, non sería o mesmo con as torretas desas ali ao lado, que tal e conforme está ahora, que sin ningún problema. Por iso, hai varias razóns polas cales ti non te podes poñer as infraestructuras por opoñerte. Pero hai determinado tipo de infraestructuras que hai que ter moito cuidado con elas, sobre todo polos apoios, e non polas repercusións que poidan ter a hora da saúde. Eu recórdome que eu vivín e nacín moi cerca dun destes postes que son da red eléctrica, e non, de momento ainda estou vivo, non morri por culpa deso, pero bueno, non deixo de reconocer que desde un punto de vista paisaxístico pois non son moi adecuados. Apróbase por unanimidade. Siguiente asunto: dación da contratación da conta da información trimestral do segundo trimestre de 2025. Xa está. É un tema de intervención. É un tema de intervención. Dación de conta do decreto modificado de competencia Xunta de Goberno Local 23-27, que é eso, secretario? Pois isto é que a alcaldía recupera as competencias para adxudicar os contratos menores, en lugar da Xunta de Goberno. Moi ben, é que hai determinado tipo de contratos menores como... Bueno, a administración cada paso está se poñendo máis rara. Esperemos que, efectivamente, hombre, comprar uns tornillos que haxa que facer uns contratos ou facer 3 ofertas para comprar uns tornillos é que eu estou alucinado. Dación de conta. Decretos da alcaldía tamén teñen constancia. Rogos a preguntas. Blan, eres único hoxe. Brevedade. Non lle metas moita literatura, te fai a pregunta como tens que facela. Vai aí, Venga. En varias ocasións o Bénega de Begondo ten preguntado en diferentes plenos sobre a situación dos centros sociais do Concello. Alén diso, tamén trouxemos a pleno a proposta de facermos unha ordenanza que regulara os usos destes predios, mas a maioría absoluta do PP rexeitouna, xa que, segundo o tenente alcalde Alberto Seoane, xa se estaba deseñando unha proposta de ordenanza. Após de varios meses, en que estado se atopa o deseño desta ordenanza que poña negro sobre branco e axustándose á lei como, cando, quen e en que circunstancias usar os centros sociais? Habrá que ir a él.
E de calquera forma, con respecto aos centros sociales, que son uns sitios que tal, estamos facendo os últimos detalles para rematar o de Cerneda, a segunda fase, mas de facer o de Vilacova tamén, que tamén queren facer unha modificación, o de Meangos, me parece que tamén queren facer unha reforma, non sei cal é o outro que xa me queda así na mente, pero que, bueno, con respecto ao regulamento de uso, vamos a ver, eu non teño inconveniente ningún en que efectivamente, isto xa é unha apreciación personal, de que efectivamente se poida utilizar para o que estime inconveniente, é máis, e que hasta incluso ahora se están utilizando para celebracións familiares ou festivas, en vez de unha primeira comunión, pois un cumpleanos, dá o mesmo que sea en Peche, como que sea no Centro Social de Montouto, ou no de Folgoso, ou no de Sarandós, que se me están ocorrendo agora. Logo, despois de utilizalos para determinado tipo de prácticas, porque xa estamos acostumbrados de haber ocurrido en algún caso e deixalo utilizar e logo despois quedar en moi mal estado. Pero, bueno, xa que dixo o teniente de alcalde, se dígame. Quería facer unha apreciación sobre esa afirmación, porque xa noutro pleno dixo que non se deixaban utilizar os centros por as forzas políticas porque tuvera queixas da veciñanza de que o bloque os deixara en mal estado. Dixen o bloque? Sí. Pois Dixo o bloque, que os deixara en mal estado. Tiña que haber o dito... Claro, eu naquele momento non dixen nada porque prefiero mirar as cousas. Entonces fun aos archivos que temos e a última vez que utilizou o bloque un centro social gobernaba Rocha, aquí. Despois falei coas nosas responsables e dixeron que nunca tuveran ese tipo de queixas. E extrañoume porque o bloque, eu teño estado nos centros sociais de Bergondo, nos centros sociais de Oza, nos centros sociais, limpamos e deixamos todo limpo, polo menos nós. Entonces, se realmente ten probas de que iso é así, eu pido desculpas á veciñanza se iso foi así, porque vai contra toda a nosa forma de pensar. Se non é así, é dicir, non soltemos información que realmente non é verídica. Bueno, se dixen eso de que fora o bloque, pois equivoquei, non sei se está reflejando na acta, pero de logo, pois retiro, pois se o dixen debe ser un momento de tensión que non recordo eu dese movimento de tensión. De calquera forma, pois mira, eu tampouco non estou en contra de que se utilicen, se utilizan debidamente, non para facer historias e tal. Eu supoño que entonces Alberto, pois, foi o que quedou, pois esperemos que teña ou que o teña ou que nos presente un borrador do regulamento. Siga vostede con preguntas. A véspera de San Xoán, o representante do BNG tivo un encontro con algúns veciños e veciñas de Limiñón, xa que, ao parecer, en breve se vai a producir o proceso de expropiación dos terreos afectados pola creación da senda peonil do Camiño de Santiago, na súa variante que enceta en Ferrol. Alén de trasladarnos o seu malestar por un proceso que foi lamacento dende o comezo, no que se entrou en terreos privados sen teren aínda iniciado ningún proceso expropiatorio e no que parece ser que nun primeiro momento houbo complicidade do Concello coa Xunta, que logo recolleu caña ante o erro cometido, tamén nos trasladan que desde o Concello lle din á veciñanza que unha vez expropiados son eles os que asumen a limpeza, os veciños, deses terreos que formarán parte do camiño. E, alén diso, tampouco lles aclaran cales serán as distancias para as plantacións de árbores ao carón desa senda peonil. É por todo isto que trasladamos o seguinte. Quen é o responsável de manteren libre de maleza esta senda peonil e cales son as distancias, dependendo da especie, que debe manter a veciñanza para as plantacións de carácter forestal? Agradezo a pregunta, pero de calquera forma, de que eu recorde, os veciños de Limiñón non se fixo ninguna senda e nen se invadiu absolutamente nada. Aos veciños de Limiñón sei que a Xunta ten previsto expropiar unha zona á beira da estrada da Diputación que vai desde Cortiñán a Vilacova, pero ali o Concello non interviu absolutamente para nada, nin xestionou absolutamente nada. Sei que vai facer unha pasarela en riba pegado ao río, no puente que vai ali sobre o río Mero, polo que eu vi nun proxecto que se presentou, que sí que o presentaron aquí no Concello, e máis viñeron para expropiar os terreos, pero eu non recordo que os veciños de Miñón se invadira absolutamente nada. Probablemente, o digo para vostede, para a súa información, se houbo algo parecido deso, pero foi en Meangos, non en Limiñón. En Meangos, sí, nun principio, antes de facer o decreto expropiatorio que fixo a Xunta, sí que efectivamente se intentou xestionar o Concello o paso co obxecto de favorecer a veciñanza, porque
facíanselle bastante máis cousas das que agora coa expropiación se van a facer, porque incluso se facía en zona urbana a urbanización da finca da leira que iba a valelles para ser poder construir unha casa, e incluso accesos ás parcelas noutros casos. Os veciños non quixeron, pola razón que fose, efectivamente a Xunta invadiu, ou o constructor invadiu aquelas propiedades sin autorización. Evidentemente, aí sí tuvo unha intervención o Concello, que se retirou dicindo que efectivamente non queríamos, nós estábamos dispostos a botar unha man aos veciños e a asesolalos. Preferiron que non, da que nos retiramos, o Concello retirouse. Agora ben, en Limiñón en ningún caso. Si sei que agora hai unha expropiación tamén nun tramo en Limiñón, pero en Limiñón nunca o Concello interviu absolutamente para nada. Resposta tida. Outra pregunta. Este ano cumpríronse os 100 anos da recollida por parte de Carré Aldao da lenda de Santo Amaro na parroquia de Figueroa. Unha lenda singular polo que significa no imaxinario mitolóxico atlántico, Portugal, Galiza e Irlanda. Debido a este aniversario, algunha asociación de fora do Concello, veciñas e veciños de Figueroa, xuntáronse para rememorar o feito antes sinalado nas inmediacións das ruínas da capela de Santo Amaro. Ten pensado a equipo de goberno iniciar algún tipo de acción para a consolidación e conservación destas ruínas, así como da súa contorna, e deste xeito pôr en valor o feito de contarmos cun patrimonio de orixe oral singular na tradición atlántica? Mire vostede, o meu bon amigo Xurxo Souto, que é un bon amigo desde fai moitos anos, que é dos de Monte Alto, como se chama aquel grupo musical que hai os Diplomáticos de Monte Alto. Moi ben. Pois me parece moi ben. Eu, ademais, teño unha moi boa relación con Xurxo Souto. El gustalle o tema de San Amaro, ten antepasados que son dali da parroquia de Figueroa. Eu encantado, querido amigo. E máis, se lle dixen en máis dunha ocasión, eu non son moi partidario de chegar a acordos coa Iglesia, de feito, salvo que mo pidan os veciños, pero de feito, por exemplo, sabe que temos queren uns veciños, digo, uns propietarios cedernos a capela que hai alá nas Angustias, cederáronla, pero eu ali misa non vou dar, que eu cura non son. Entón, vamos a ver, eu si... Pedimos a consolidación que faga misa o alcalde non lle pita. En este caso non estou autorizado, ni son diácono, ni tampouco teño autorización da Iglesia para misa. Se hai que facelo, pois tamén se facería, non sin problema ningún, Paquita. Pero, bueno, non creo que tuvera validez. Eu sei de un veciño daqui de Abegondo que casaba, e casou sin problema ningún, non serviu para nada, pero bueno. Sí, pero yo caso, pero lo mío vale, e o tuyo tamén, pero o del non. Bueno, resumidas cuentas, que se eu hai alguén, eu brindolle aos técnicos que hai do Concello, eu non teño demasiado interese en ese tipo de historias, pero se vostede considera que é oportuno, non sei de quen é ese ben, non sei de quen é. Bueno, pois se é do Obispado, eu brindolle aos técnicos para que fagan unha memoria ou algo, para trasladarlle ao Obispado e ver como se financia, se é que se autoriza, e para que o uso se vai a dar, e non teño inconveniente ningún. Por lo tanto, brindolle os técnicos e que faga a xestión oportuna, e se fai falta falar co arzobispo, teño o seu móvil e levo-me ben con el tamén. Pero unha cousa é esa e outra cousa que eu utilice para todas estas cousas. Pero eu teño, porque además levo-me ben con el, porque además parece un home simpático. Veña, que máis preguntas? Ten pensado a equipa de goberno atender as demandas que nos traslada a veciñanza de Xurxo para que se repare a estrada que vai desde este roeiro ata cerca do roeiro de A Calle, os dous da parroquia de Sarandós? Se que vai hacia... eu creo que xa temos aprobado, me parece, non é que vai desde Xurxo hasta, como se chama ali embaixo, non é carretera general. Si, ben sei, por onde está a de, este que é policía, como se chama? Non. É de Bordelo, o irmán de Maruxa. Bueno, onde ten a casa ese? Onde está o de frutas esa?
No, eu pensei que me volvías a decir a da Diputación, que daquela se chiva a chamar a atención. Pero das de Xurxo, ali temos, vamos a ver, ali en as de Xurxo faltanos, que xa o ten contratado, me parece que Vidal, ou encargado, que é de facerlle un topo para o tema do saneamento, para cruzar o saneamento para outro lado, porque quedou nos pendiente, ainda que están xa colocado todo a auga, máis o saneamento, faltanos esa historia. E os camiños, xa temos tamén aprobado un proxecto para reparar todos os camiños, pero eu entendo que debe de estar ese metido entre eles, pero deixemo comprobar, e senón, pois que se... Tampouco sei se vai dar directamente a Cano, porque dá un pouco máis allá. No, dá Ardilleiros, chamase ali, Ardilleiros, chamase ali embaixo, que era onde tiña a casa Fernando Corcova, e máis unha que hai baixando a Manderita, que se restaurou ora fai pouco, non vai dar a calle, vai dar Ardilleiros, chamase o sitio. Outra pregunta. Laureano, sí, señor, o irmán de Maruxa, máis non se chamaba o pai Laureano tamén? Tamén, subindo para Bordelo, a casa que é a Manderita, en frente da fonte. Ten vostede a palabra. En relación coa pregunta anterior, trasladámoslle aos veciños e veciñas das de Xurxo que a estrada que vai á Cruz de Beira é a Diputación quen debe proceder á súa reparación. E que, máis unha vez, o alcalde, facendo desleixo das súas funcións, traslada as responsabilidades ao BNG e ao PSOE para que xestionen o caso perante a Diputación coa excusa de que ali gobernan os nosos grupos políticos. Diante disto, a veciñanza formúlanos o seguinte: cando os danos da estrada en as de Xurxo son causados polas obras de saneamento levadas a cabo polo Concello, quen é o responsable de deixar a estrada no estado en que se atopaba antes do comezo das obras? O Concello. Ten pensado a equipa de goberno xestionar algunha acción para sinalizar e deste xeito protexer da industria madeireira e da depredación eólica os asentamentos tumulares, mámoas, antas que hai no Concello? O meu, eso creo que están no plan general, deberían de estar todos estes instrumentos, deberían de estar, non, secretario? Creo que existe o tema de, efectivamente, ser localizadas. Home, evidentemente, se os madeireiros ou quen se dedica a ese tipo de actividades solicitan licencia, eu entendo que evidentemente se ten que advertir desa situación. Xo sei. Naqueles inicios da legislatura, cando deu comezo a andadura desta nova corporación municipal, someteuse a aprobación o PEXON e, por iniciativa do PSOE, o Concello comprometeuse, por boca do anterior secretario Adrián, a darlle contestación por escrito ás alegacións presentadas contra o PEXON. A nosa pregunta é: deuselle contestación a referidas alegacións? Pois non teño nin idea, secretario, compróbeo. Dicindo aquí o secretario accidental que sí. Tamén dicindo o secretario accidental que cree que sí, pero bueno, venga. Ao Bloque non lle contestaron, Ao Bloque non lle contestaron, As alegacións do Bloque non as contestaron. Bueno, pero está referindo aos veciños. Xa, bueno, pero... Podería dicirnos a equipa de goberno cando van a continuar as catas arqueolóxicas no Castro de Cerneda, como anunciou na prensa o alcalde no seu momento? Podería dicirnos a equipa de goberno cando van a continuar as catas arqueolóxicas no Castro de Cerneda, como anunciou na prensa o alcalde no seu momento? O alcalde anunciou porque a técnica de cultura así o transmitiu, pasaremos, eu non sei se ten previsto algo, eu creo que tiña previsto algo, pero non sei en estes momentos. Sabe o señor alcalde se poderán xuntar as masas comuns da concentración de Bizoño en Castro Maior como lle trasladou o BNG nun rogo de plenos pasados? Home, pois nestes momentos tampouco sei, pero dime vostede de concentrar as masas comuns. Home, eu non sei se isto, pero eu creo que as masas comuns xa levan tempo. Non sei, dixo que iba a mirar. Sí, bueno, pois eu creo que o mirei no seu momento, pero as masas comuns creo que xa están debidamente, xa estaban adjudicadas, non se puido. Eu mirar mirei, pero creo que non se puido facer nada.
Ten pensado a equipa de goberno facer algunha publicación que faga un percorrido... Bueno, antes de facer isto... Bueno, sí, mira, despois fago unha apreciación a isto. Ten pensado a equipa de goberno facer unha publicación que faga un percorrido por todas as gañadoras e gañadores do Premio das Letras Galegas no noso Concello, tanto a nivel literario como pictórico, etc., para que toda a veciñanza poida coñecer o talento que hai no noso territorio? E fago a apreciación. Eu gañei 2 veces ese premio, pero eu dou o meu permiso para que non se publiquen os meus poemas, para que non se diga que o fago porque gañei eu 2 veces ese premio. No caso de que se fixera Blandino, non me parece mal que aparezan as súas escritos ali nese... Habrá que trasladarlo tamén á técnica de cultura, a mí non me parece mal, pero baixo ningún concepto. Dende logo, mentre eu sexa o alcalde, se vostede gañou, ten que aparecer ali tamén a súa obra, como ten que ser, como calquer outro cidadán. Máis preguntas? Estaba inspirado ese día. Hoxe está inspirado, e ademais ten todo o tempo para vostede. Vamos. E ademais hoxe... Pero ademais hoxe está iniciando un período de vacacional, há ambiente de verán, é unha maravilla. Sabe que hasta lle votamos a favor, estuvémonos, bueno, unha maravilla. 11, a última. Hai unha temporada, tanto o BNG como a Asociación de Mulleres de Montouto como o cura de Montouto trasladaron a necesidade de resolver un problema de escorrentías, un problema de estrada en pésimo estado do triángulo que hai diante da igrexa de Montouto. Diante disto, parece que o Concello trasladoulle a Mulleres de Montouto e ao cura, ao BNG non, un deseño para a reparación e adecentamento do mencionado triángulo. De tal xeito e forma que este proxecto mostrouse públicamente na Igrexa de Montouto e, ademais, tanto o cura como Mulleres de Montouto decían que o alcalde se comprometera a que esta obra se ia facer en un curto espacio de tempo. Cal é este espazo de tempo? En que consiste esta actuación en terrenos cualificados no Pexón como afectación patrimonial? Home, vamos a ver, xa que vostede dice isto, como acaba de decir, supoño que os técnicos habrían feito a memoria, pero se é patrimonial terá que autorizalo o patrimonio. É dicir, non se pode facer de calquera maneira. Non me daba de conta dese detalle. É dicir, que tampouco non vai ser tan rápido, porque o patrimonio tarda tempo en... Pero, bueno, de calquera forma, secretario, pregúntelle ao técnico que fixo, creo que foi o aparellador, unha memoria que eu creo que se lle pasara ao cura, e fundamentalmente era polo tema de... Pero, talí das escorrentías... Era un tema da AC 542, da Xunta, da AXI, pero o outro era dun terreo que é, non sei se da Iglesia, se é unha masa común, xa non me acordo, pero é da Iglesia. Pois se é da Iglesia ten máis complicacións. Porque a parte de autorización de patrimonio, por exemplo, por poñerlle un caso, a nos pediunos a veciñanza, en este caso a Asociación de Veciños de Abegondo, de reparar os cruceiros bonitos. E resulta que dá casualidade que, claro, fixemos no presuposto deste ano, está contemplada unha subvención para reparar os cruceiros bonitos. Pero tuvo que ser a Iglesia, que é titular do ben, a que tuvo que facer as xestións para, primeiro, solicitar a autorización da AXI, 2 de patrimonio, e non sei se outra autorización sectorial. Por lo tanto, por moita vontade que teña o Concello de Abegondo de solucionar ese tema sendo patrimonio da Igrexa, vai ter que... Eu non teño inconveniente de poñerlle os cartos. E sacaros ten que ser unha subvención nominativa, non vale de que fagamos a inversión directamente ao ser territorio ou terreno da Igrexa. Se fora na masa común que hai en riba, aí non hai problema ningún. Xa, pero bueno, está todo mezclado. Podemos mirar para outro lado. Pero aí, se é terreno da Igrexa, ten que ser a propia da Igrexa e ten que ter a autorización non solamente de patrimonio da Iglesia, sino tamén de patrimonio da Xunta de Galicia. De calquera forma, trasladarase ao aparellador para que comprobe esos extremos e se fixe alguma xestión en patrimonio ou terá que decírselle á Iglesia que sexa a que se encargue da súa tramitación. Bueno, pois, moitas gracias, Blandino. Ademais, este pleno, ao estar ausentes os 4 representantes do Partido Socialista, non vamos dicir que fora máis
menos beligerante, porque en este caso concreto o único que beligera algo é vostede, pero tamén o fai dunha maneira cariñosa, amistosa, e polo tanto hai que agradecerlo tamén. E creo que o povo de Abegondo tamén nos lo agradece a todos. Que teades bon día. E boas vacacións, se van algúns de vacacións. Eu hasta ao día 15 non vou.